Novan, que estaban no Obra, Soneira, que pasa para senior, 2008, Pedro Badini tamén, estivo no EVA este ano, Hugo Sánchez tamén, Adrián Mateo vendo do Obradoiro USC o de Nacional, que estiveron un partido a ascender a EVA, e despois tamén se quedan Mateo Cambón, que é un ala pívot así moi alto, que tamén estivo no Obra de EVA, que leva xa uns cantos anos na canteira do Obra, Ilya Butenko, que é un xogador que estivo este ano nacional, pero que viña de pasar unha lesión de cruzado así bastante importante. Despois Malan Badji, ese o máis xoven, é do 2009. Este ano chegou prácticamente para as Final Fours de Junior e tamén de Nacional, é un pivot, xa se ve aí na foto, unha bestia así, unha bestia física. E despois os fichaxes é Pablo Rodríguez, que ven da canteira do Fuenla, que se estrenou co primeiro equipo este ano, Miquel González, que canteirán do Barça, creo que ven este ano de xogar no San Andreu, un equipo de terceira FEP de Cataluña. E por último, Luis Riga, ven do Gran Canaria, se non me equivoco, que xa o adelantou Tenerife, vale, que xa o adelantou Orballo unhas semanas. E así sería. E despois irán completando con máis xogadores do Junior ou igual algún cadete dá o salto. Así estaría a plantilla de momento. Eu vou dicir desta liga que, decepcionoume moito que cedéramos a Alonso, vale? Eu quería de capitán. É verdad, que Alonso final non continuou. Desta liga, Álvaro Soneira xogou, se non recordo mal, na pretemporada do ano pasado xa con Ferriei e fixérono ben, moi ben. Álvaro Soneira é boísimo. Por eso, quero dicir que, a única desilusión que teño neste equipo é que non este Alonso. Pero eso é parte de corazón meu. Pero tamén entendemos a Alonso, que igual mirou un pouco máis para arriba, vendo o seu... Que igual é unha oportunidade, como ainda o 22, de estar en Le Plata, eu creo que é unha categoría que lle pode vir moi ben, e máis un equipo como León, que sempre ten xogadores xóvenes así que poden foguearse, como foi o caso de Isaac, que deu o paso de EVA a Le Plata en Gijón. Eu creo que lle vai vir ben. Creo que pode demostrar ben ali. E aparte vai moitísima xente, creo que teñen ido 5.000 persoas a velos a León, ainda que leve pouco tempo. Sí, teñen unha afición tremenda en León. Levan un par de anos. Ou 3, algo así. Nos desexamos o mellor a Alonso dende aquí, que seguro que nos vai a ver. Por suposto. E vamos. Que en SAR imos lo querer sempre.